Mundo. Teño aquí o teléfono de Magdalena Carro. Ímola chamar. Sí. Hola Magdalena, son Xurxo. Sí, dime. Que tal, como estás? Ben, joder. Levo. Como facer o caldo? De que vas a hacer? Do que ti me digas. Xurxo Carreño, muy buenos cracks, que el Hospital Provincial de... me non contes nada, que eu non lles quería contar nada. Mira, podes facer de verdura gallega, de navisas, hai que lavarlas ben, A primeira cosa que te digo. Vale, mira, tens que comprar fabas, hola, a remollo o día anterior. Vale. Bueno, eu cando fago na casa teño un pouquinho de costilla e touciño. Costilla salada tamén la tens que poñer a desalar. Seguro que vas ao Land Rover. Cando ferva a auga, botar as fabas, Sí. e unto para o caldo. Ese unto dalle outro sabor ao caldo, está máis curadiño, non sabes? Primeiro as fabas, e cando as fabas che esteñan cocidiñas, botas de verdura. Vale. Despois, cando vexes que tal, botas a pataca. Cando vexes que a verdura, porque a pataca tamén ten que cocer ben, non ten esencia ninguna. Se tes algunha dúda máis, chámame, vale? Vale. De onde é Xurxo? Xurxo traballa en Land Rover ahora, de colaborador. Me cago no trebello de Diola. Bueno, Vale. se tes algunha dúda, non dudes en chamarme, vale? Vale, chámote. Pois nada, se todo vai ben e teño sorte, farei no... Salir ben, xa verás. Veña. Que es así, é cerciño. ¡Xurxo Carreño! Está queimado. No está queimado. Está queimado. ¿Cómo quemas agua? É primeira vez, a ver. Estaba queimado. Estaba queimado. Sí, pero no. Vaya disgustazo levou Xurxo no Land Rover, Mira que botou horas e horas facendo o seu caldo, era o seu primeiro caldo. E chegou ao Land Rover e ali, pois, quentáronllo e queimáronllo. Pero non hai un reto se non ten contrarreto. E hoxe pedimoslle ao mismísimo Xurxo Carreño que nos fixera outro caldo. Aquí o tendes, E hoxe sí que non se vai queimar, non, porque estou eu aquí custodiando este caldo, quentando todiño para comelo ben rico e ten unha pintaza, Así que hoxe na Hora Galega imos a probar o caldo de Xurxo Espiño. Tío, dalle aí reviravoltas que se non queimas a auga, como dicía o outro. Ese caldo ten unha pintaza maravillosa e estupenda. E non, a nós non se nos queima o caldo e a Xurxo Carreño tampouco se lle queimou o caldo. Iremos descubrindo segredos ao longo deste programa, pero a verdade é que gustanos moito o caldo de Xurxo Carreño, porque o fai moi ben, a verdade, pero tamén nos encanta a riquiñísima Magda, Xaviades aí que lleva dando as instruccións, e nós soubemos que Magda tivo que pasar, nada, un pouquiño polo hospital, unha pequena operación, e xusto hoxe volveu a casa. E nós queremos lle dar un pequeno agasallo, un presente, para que se recupere o antes posible. Imos en directo ata Ferrol, porque David Vilares, era o encargado de levarlle un agasallo a Magda de parte de Xurxo Carreño, que creemos que lle vai facer moita ilusión. Que che pasa, meu home, ponde miras tanto? Cara, é que eu non entendo, Dani, o deste agasallo, ademais. Pero, bueno, se eles queren este agasallo, pois xa está. Estamos. Estamos xa. Vale. Moito ollo, porque hoxe vimos ata Ferrol, porque imos darlle un agasallo a Magda por parte de Xurxo e por parte do Hora Galega. O agasallo está agora mesmo no como chamarlle, no forno televisivo, así que voulle pedir a meu compañeiro Dani que ensine aquel limoeiro, por exemplo, que está mentre saco este agasallo preparado aquí con moito agarimo por parte de Xurxo e por parte dos compañeros de Hora Galega, que é esta centola. Así que, por que Xurxo lle quere facer este agasallo dunha centola e uns ourizos que hai por aquí a Magda? Pois eu non o sei, pero se o queren saber, o mellor que poden facer é non perder a Hora Galega, porque estaremos con Magda, estaremos coa centola e saberemos por que Xurxo quere facerlle este agasallo. Cheirar cheira que recende.